todo mundo que, bueno, nada máis que dar vosas gracias por os apoios que temos, tanto con as firmas como con a vosa presencia aquí. Mirámonos o xoves que ven. Moitas gracias. Boas noites, ao mismo que o meu compañero Carlos, darvos as gracias polo apoio que nos estades dando. Moitas gracias a todos. Estamos á espera, non temos aínda noticias, estamos exactamente igual que outro día. Pero sí estamos convencidos, e eso cada vez somos conscientes, moitas máis persoas, moitos máis ciudadáns, que o que está a pasar con estes dous compañeiros é unha enorme injustiza. Mentras outros corruptos, outros e outras que rouban abertamente, non entran na cadea, estes dous compañeiros lle piden que entre na cadea. Esa é a vara de medir que ten a xustiza en este país. Estamos, compañeiros e compañeiras, estamos vendidos. E contra iso non nos queda outra cuestión que seguir loitando día a día. Por eso temos que seguir mantendo a presión que estamos mantendo para que ao final estes compañeiros podan quedar definitivamente en liberdade.